A Xunta lanza por primeira vez unha campaña específica nas redes sociais para impulsar o consumo habitual de produtos do mar entre os millennials. A iniciativa Vai de Peixe arranca coa posta en marcha da web vaidepeixexunta.gal, unha canle en YouTube e un perfil de Instagram. A Consellería do Mar presenta a campaña Vai de Peixe, destinada a impulsar o consumo de produtos do mar e da acuicultura entre os consumidores da franxa de idade entre 18 e 35 anos, coñecidos como millennials. Deste xeito, a Consellería do Mar lanza por primeira vez unha campaña dirixida especificamente a este segmento de público e realiza un novo xeito de promoción con difusión exclusiva en redes sociais coa finalidade de promover os beneficios dos produtos do mar entre a xente nova. A Xunta arranca Vai de Peixe coa posta en marcha da páxina web, dunha canle de YouTube e dun perfil de Instagram desta iniciativa que fomenta hábitos de alimentación saudable e o consumo habitual de peixes e mariscos entre os consumidores con idades de 18 a 35 anos. Un segmento de poboación que se atopa en plena fase de formación profesional ou emancipación e que comeza a estar especialmente concienciado cunha nutrición equilibrada e sa. A campaña contempla diferentes accións que se basean en difundir receitas fáciles, información sobre produtos de pesca e na organización de diferentes eventos como as visitas dun tráiler a zonas universitarias ou estudiantes de Galicia, nas que se fará un show cooking por parte dun cociñeiro. Estas actividades iránse difundindo progresivamente a través da web, o perfil de Instagram e o canal de YouTube de Vai de Peixe. Para iso contará con 4 influencers que actuarán como prescriptores e dinamizadores da campaña e do seu contido. Elas e el son a atleta olímpica Ana Peleteiro, a presentadora Eva Iglesias e os youtubers Percebes Igrelos e Coque Macho.